En Lugo para falar pois do que parece que vai suceder mañán na Deputación de Lugo, que se vai a consumar o Pacto Guarro. O Pacto Guarro entre o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e un presunto agresor e acosador sexual que é José Tomé. Como decía a presidenta provincial, José Tomé se lle exixiu a acta de diputado provincial, se lle exixiu a acta de concelleiro e, por tanto, de alcalde de Monforte por parte do Partido Socialista, nun acto de hipocrisía totalmente palpable a día de hoxe, vendo o que vamos ver mañán. Porque, por unha banda, parece que din que é un acosador sexual, para eles é un acosador sexual e por iso piden o seu cese e a súa acta como político e, sin embargo, mañán vai consumar este pacto. Este pacto que está avalado tanto por o señor Besteiro como a señora Pontón. E eu me pregunto con que cara van a mirar as mulleres, tanto os membros do Partido Socialista como a señora Pontón e o Bloque Nacionalista Galego, cando mañán van a consumar un pacto no que van a vicepresidir a Deputación de Lugo co voto dun presunto acosador sexual e formando o goberno coa persona que encubriu tamén ese acoso sexual. Din no Bloque, no Partido Socialista, que o Partido Popular non lle pode dar leccións. Ben, as leccións non se dan, se reciben. Nós non podemos tampouco recibir leccións de dous partidos que están día a día demostrándonos que non respetan os dereitos das mulleres, que están día a día demostrando esa hipocrisía cando o Bloque Nacionalista Galego sale fora da Deputación de Lugo a dicir que malo é o Partido Socialista, que malo é o señor Tomé, pero ao día seguinte séntanse con el e pactan un novo goberno na Diputación de Lugo vendendo os dereitos das mulleres por €500.000. Ese é o prezo que ten para o Bloque Nacionalista Galego os dereitos das mulleres e a dignidade das mulleres que foron agredidas sexualmente polo señor Tomé e que denunciaron acoso sexual. Ese é o prezo que lle pon o Bloque Nacionalista Galego e Ana Pontón é cómplice e autoriza esta operación que se vai a poñer en marcha mañán, este pacto guarro, insisto, do Partido Socialista do Bloque Nacionalista Galego. Mañán vais escribir unha das páxinas máis escuras da historia da provincia de Lugo. Mañán unha muller vai a ser presidenta da Deputación de Lugo co voto dun agresor sexual. Podemos decir presunto agresor sexual, pero é que as víctimas están aí e o Partido Socialista creou as víctimas. Eran mulleres que traballaban no Partido Socialista, eran mulleres concelleiras do Partido Socialista. É o propio Partido Socialista o que lle pediu a acta ao señor Tomé. E, por tanto, esa muller, esa alcaldesa que mañán vai a recibir o bastón de mando da Diputación de Lugo en este pacto guarro, que sepa que non vai contar co beneplácito do Partido Popular. E nós tamén nos preguntamos: cantas organizacións feministas vanse manifestar mañán diante da Deputación de Lugo? Vai a estar a Marcha Mundial das Mulleres? Vai a estar Ciga Mulleres? Donde están as mulleres da Ciga? Supoño que mañán virán aquí a manifestarse contra este pacto guarro. Nós mañán veremos a realidade do feminismo desas mulleres que se manifestan nas rúas das cidades de Galicia pedindo que os agresores sexuais se alian das institucións e mañán na institución da Deputación de Lugo vai haber un agresor sexual que vai a votar a unha muller como presidenta da Deputación coa complicidade do Bloque Nacionalista Galego, coa complicidade de Ana Pontón, coa complicidade do Partido Socialista, coa complicidade de Xosé Ramón Gómez Besteiro.